esta entrevista. Marina tem um canal do YouTube que vamos tentar explorar, mas ela fez muito mais do que isso. Olá Marina, bem-vinda ao Culturando, bem disposta aqui nesta apresentação da coletânea Sempre Abril, onde tu também escreveste. Sí, escribín, Flor, estou moi satisfeita de pertencer a este mundo voso que nunca deixou de ser o noso, porque Galicia e Portugal xa sabedes que somos eternamente irmáns. Entón, a pertenecer á coletánea, estar con Grazas Amiguiño co seu proxecto e con todos estes grandísimos artistas que agora están xa coa banda sonora de que vai ter lugar neste acto que imos empezar en breve. Bueno, pois é todo un placer, todo un honor, claro que sí. Marina, estudas um pouco da filosofia galega, portuguesa, é um interesse muito grande nesta partilha das duas línguas. Sí, a filoloxía sempre, por eso falamos dunha raíz común, e sí, sempre me gustou. A miña mamá de pequena chamaba a miña portuguesiña, non sei por o qué, porque había algúns emigrantes que viñan naquele momento a Galicia para ganar o xornal, a ganar a vida, e moitos estaban ali na nosa casa, que era un bar. Entón eu sempre tive moitísima relación con xente de Portugal e pegábasemo son. Entón a miña mãe, pois claro, decía, ai, a miña portuguesiña que moi ben fala todo portugués. Facía o que podía. Pero sí, sempre houve aí unha querencia e unha admiración por vosso povo. Sí. Mas eu gostava que falasses um pouco sobre o hino que feito por ti, que nos dissesses tudo sobre essa paixão e essa obra inédita tão importante, quer para Portugal, quer para a Galiza. Sí, Flor, mira, temos detrás ao noso Luís de Camões que nos bendiga, gran mestre, bendícenos aquí. Efectivamente, este ano nacía o himno, as letras galegas que eu compuxen, unha noite de inspiración, porque sabes que as musas asisten a veces, non? E viña de estar esa tarde estiven con moitos artistas, e a noite saiume o son da máquina de coser da miña avoa, nunha percusión que parecía que me levaba aos antepasados, á vida dos nosos ancestros, a todo iso que nos é tan común como ese sonido que casi é letal, non? Do ventre materno, pois naceu esa cantiga, na que un pouco quero reflectir o que é o apaixoamento, o que é ese momento de febril, do momento da creación, cando algo nace, que crías nese momento e brota en ti, non? Igual que nace unha crianza, pois a obra de arte tamén é. E de feito foi unha pulsión máxica rodeada de musas e claro, coa enerxía dos meus. Marina, para além desta divulgação toda que fazes através do canal do YouTube, também participas no Nós, a Gente de Redor. É um trabalho que fazes com muito carinho, também com o editor desta obra, Jacome. Sí, con Abelino Jacome foi un proxecto que comezamos un bo día. Abelino, pois nedo, cando todos quedamos na casa, el decidiu, en vez de estar parado, seguir funcionando, non? Entón, bueno, naceu este proxecto, posto que ten, xa sabedes, orixe publicidade, unha empresa que traballa moi ben, con moitísima calidade, e de feito vese no libro da coletánea, onde, aparte do contido, que son as obras dos grandísimos autores que me acompañan aí, os 54 que formamos parte, pero eu falo dos 53 que son espectaculares, pois está o continente, que é a obra de Abelino e do seu equipo, porque ten un equipo fantástico, e xa podedes ver como quedou a obra, é magnífica, non? Obrigada, Marina. Eu desejo imenso sucesso para este canal do YouTube e para a divulgação das artes e da cultura, quer seja ela portuguesa, quer seja galega. Obrigada, muitas graças. Muitas gracias, obrigada, Flor. Obrigada. Tamén para o teu canal de YouTube. Obrigada. Todo suceso. Obrigada a todos. Todo suceso e ao compañeiro que nos está a gravar. Obrigada. Obrigada. Obrigada.